Quero, en primeiro lugar, agradecer a vosa presencia e darvos a benvida a este acto inaugural da Primavera de Portas Abertas da Ruta do Viño de Valdeorras. Un ano máis, temos a honra de participar nesta iniciativa promovida pola Axencia de Turismo de Galicia, na que tamén participan as rutas do viño de Rías Baixas, Ribeiro, Monterrei e Ribeira Sacra. A Primavera de Portas Abertas é unha acción de divulgación do noso turismo máis auténtico, co fin de dar a coñecer a oferta turística de Galicia sobre o potencial dos seus viños e as maravillosas paisaxes e singulares territorios que os acollen. Ao longo dunha fin de semana, cada ruta do viño sacamos o mellor de nós para amosar aos nosos visitantes o noso modo de cultivar, recoller e tratar as uvas que se transformarán nos nosos viños. Todo elo farémolo a través das actividades que amosará as nosas paisaxes, o noso patrimonio e natureza, as nosas xentes e tradicións que envolven esta cultura vitivinícola de Valdeorras. Desde a nosa ruta do viño temos todo preparado para recibir visitantes chegados de distintos puntos de Galicia, aunque chova, e de España, comezando polos centos de persoas que encheron os 8 autobuses que enfrentamos desde a Coruña, Ourense, Vigo, Santiago, Pontevedra e Ponferrada. Todos eles están interesados en coñecer os nosos viños, pero tamén o noso territorio, para que poderán participar en diferentes e variadas iniciativas enoturísticas que temos programadas e que suporán un primer contacto con esta cultura. Visitas guiadas a espazos do patrimonio arquitectónico vitivinícola e o pasado mineiro de Valdeorras, xantares tradicionais, degustacións vanguardistas, rutas guiadas polas xollas locais de naturaleza e, por suposto, percorridos polas adegas e covas características da nosa zona. Estas singulares construcións onde se elaboraban e se almacenaban os viños, espalladas por toda a xeografía valdorresa, hoxe son un dos maiores atractivos turísticos da comarca. En definitiva, trátase dunha extraordinaria oferta turística e gastronómica que mira un territorio con selo de identidade como é Valdeorras, o obxectivo de complementar e potenciar dos seus viños ricos en aromas, matices e sumamente elegantes. Nesta edición serán 16 as propostas de lecer nas que o visitante poderá participar, todas